Políticas de inclusión cultural en España, en Europa y en Portugal. ¿De qué forma? Quizás en la práctica, bueno, pues hablando de una transición hacia una concepción más amplia y profunda sobre los derechos culturales. Esta mesa lo que nos va a invitar ahora es a debatir de alguna manera sobre políticas públicas en la construcción de una cultura que sea verdaderamente inclusiva. Seguramente nos haremos algunas preguntas que quizá en algún momento tengan respuestas en esta mesa, que sean, ¿están nuestras políticas respondiendo a una diversidad real de la ciudadanía? ¿No lo están haciendo? ¿De qué manera se puede hacer? Vamos a hablar también de medidas, de proyectos, cuál puede ser la pauta que se está marcando tanto en Europa como en España y Portugal en cuestiones de inclusión cultural. Y para ello voy a tratar de hacer así unas breves presentaciones para no robar mucho más tiempo. Me gustaría ir llamando ya uno por uno. En primer lugar, Begoña Fernández Lorenzo, que es gestora cultural de la Diputación de Pontevedra, así que en cuanto pueda podemos ir pasando y dándole un aplauso. Adelante, Begoña, muchas gracias. Como digo, corrígeme si me equivoco, donde prefieras. Si quieres empezamos por el centro. Licenciada en Historia del Arte por la USC y Periodismo por la Universidad Complutense de Madrid. Además es técnica de gestión cultural, como digo, de la Diputación de Pontevedra. Formó parte del gabinete didáctico y de la coordinación de exposiciones y actividades del Museo de Pontevedra, además de otros espacios culturales previamente también. Además está vinculada a la música porque es maestra de técnica vocal de pandereta, impartiendo varios talleres a distintos colectivos. Y además de esto trabajó también en proyectos discográficos y en muchos otros espectáculos. Y algo importante que yo he encontrado que es de Rodeiro. Esto también a veces gusta que uno lo diga, así que muchas gracias por estar aquí. A continuación voy a presentaros a Encarna Lago, que es gerente de la Red Museística de Lugo y miembro del Consello da Cultura Galega. Adelante, por favor, Encarna, cuando puedas. Muchas gracias. Ella es funcionaria de la Diputación Provincial de Lugo, ejerce como gerente de la Red Museística Provincial de Lugo y además forma parte de la Comisión Técnica de Gestión y Políticas Culturales del Consello da Cultura Galega y docente tamén del Máster de Xestión de Servizos Culturais de la USC. En materia de inclusión, imparte materiales en el TAEC para personas con discapacidad de la Universidad de Málaga y además su modelo de gestión basado en la accesibilidad, en la inclusión, en la sostenibilidad e igualdad fue reconocido con diversos galardones, tanto nacionales como internacionales. En el 2024, reconocida por el Gobierno de España con la Medalla de Oro al Mérito de las Bellas Artes. Esto es un breve resumen de mucho más, así que muchísimas gracias. A continuación, Amelia Fansoni, representante de la Dirección Xeral das Artes de Portugal, del Gobierno de Portugal. Adelante, y le damos un aplauso también. Muchas gracias, Amelia. Ella es socióloga y técnica superior de la Dirección Xeral das Artes desde 2023. Forma parte de equipos que evalúan solicitudes para programas de apoyo a las artes y apoyan a entidades que reciben un sostén continuo, garantizando la coordinación entre estas y esta Dirección Xeral. Antes también ha desarrollado una carrera profesional centrada en políticas públicas de inclusión, cultura, ciudadanía, especialmente en el municipio de Loures, donde coordinó proyectos de intervención comunitaria y artística en zonas marcadas por la diversidad cultural. Entre el 19 y el 21 ha dirigido también la Unidad de Inclusión y Ciudadanía, promoviendo la integración de poblaciones migrantes, la igualdad, la participación social, con especial atención a proyectos de inclusión a través de las artes, como el Festival de Arte Público de Loures, la Galería de Arte Urbano del barrio da Quinta do Mocho y las residencias artísticas de los barrios municipales. Y dicho esto, me gustaría llamar para moderar, ya no requiere de ningún tipo de presentación porque es pues la fundadora y directora de ICFEM Festival Tuibalensa, Andrea González, así que dejo que te sientes por aquí y toda tuya. Muchas gracias, les damos un aplauso ya a todas y comenzamos a aprender mucho más. Amelia, te voy a pedir, Amelia, si te puedes sentar con nosotros aquí. Muchas gracias a las tres. Me encanta esta mesa. 4 mujeres empoderadas para hablar sobre un tema tan importante como son las políticas culturales. Iniciaba antes en el discurso hablando de la trazabilidad que teníamos con este proyecto hacia Europa Creativa y eso me hizo entender que la Comisión Europea tiene como eje transversal la inclusión dentro de todos sus programas. Entonces, si desde Europa la inclusión es tan importante y es un eje central, eso quiere decir que también debe de serlo para sus Estados miembros, es decir, para España y para Portugal. Partimos en esta mesa con la convicción que los derechos culturales no son un lujo, sino que es parte esencial de la vida democrática. Como dice Antonio Monegal, la cultura es el aire que respiramos. Es invisible, pero es vital. Estamos en un momento de cambio conceptual y normativo
el Plan Estatal de Derechos Culturales, que fue presentado hace muy poco en España, o la propuesta de ley de cultura inclusiva en Galicia, abren nuevas posibilidades y queremos saber con vosotras cuáles son esos desafíos y cuáles son los retos en cuanto a las políticas que se están implementando tanto en España como en Portugal y con esa visión a Europa. Así que he preparado 4 bloques de preguntas. Vamos a ver qué es lo que nos da tiempo, porque tenemos escasos 40 minutitos para escuchar vuestras opiniones. En el primer bloque, he pensado en algunos autores que para mí respeto mucho, algunas lecturas, y me gustaría empezar por Nucho Ordine, que es Premio Princesa de Asturias, de su libro La utilidad de lo inútil. Y ahí dice que la cultura no está hecha para producir, sino para ser. Lo inútil, aquello sin una finalidad inmediata, sostiene nuestra dignidad. Sin embargo, muchas veces las políticas públicas siguen atrapadas en la lógica de la rentabilidad cultural y no logran incorporar esta comprensión esencial. Así que lanzo 3 preguntas que me gustaría que ya fuerais respondiendo cada una hacia ellas, que es: ¿de qué forma los instrumentos públicos de apoyo a las artes pueden contribuir para la inclusión cultural y la cohesión territorial? ¿De qué forma la financiación de financiamiento público contribuye a estos proyectos y qué programas se están promoviendo en vuestros territorios? Así que sí, Amelia, si quieres empezar compartiéndonos y podemos ir respondiendo un poco en bloque las 3 preguntas cada una de vosotras. Gracias. Bom dia a todos e a todas. É com muito gosto que estou aqui a convite, em representação da Direção-Geral das Artes. Eu tenho 2 ligações, aquela que foi a minha vida profissional antes de chegar à DG Artes, ligada à área da inclusão, e isso também veio refletir de alguma forma o trabalho na equipa com quem trabalho neste momento na DG Artes e nestes projetos. Naquela primeira pergunta que colocou sobre instrumentos, nós na DG Artes nós apoiamos artistas profissionais e temos uma preocupação na continuidade dos projetos, que aquilo também a Andréia já falou. Nós temos apoios bienais e apoios quadrienais para dar continuidade aos projetos. E neste momento estamos a tratar de uma renovação aos projetos com 4 anos para que seja possível essa continuação nos projetos. Nós acreditamos e temos como princípio que a arte deve chegar a todos, independentemente da geografia e da sua condição. E para isso é preciso nós apoiarmos os artistas, e o nosso papel da DG Artes é apoiar os artistas profissionais. Nestes nossos 2 apoios, temos outros que são os pontuais, a possibilidade de internacionalização, sempre no objetivo da projeção e que seja possível chegar a todos. Temos também a rede de teatros e cineteatros. Esta rede permite que também chegue a todo o território e que exista circulação. Projetos que nós temos que mais direcionados temos arte e coesão territorial, que foi a partir de um estudo com a faculdade, com o Observatório Português de Atividades Culturais. Através desse observatório fizemos o estudo, chegámos à conclusão que haviam 76 municípios, se não estou em erro, que não tinham nenhum apoio da DG Artes, nunca tinham tido apoio nesse território. Abrimos um concurso e tivemos apoiados, se não estou em erro, também são 34 projetos. 34 projetos em territórios nunca tiveram apoio da DG Artes. Temos o outro projeto que é o Arte e Periferias Urbanas, em territórios vulneráveis, e aí também temos com a AIMA, que é a Agência Integração Territorial, exatamente, de Migrações. Temos também esse projeto em que estamos a apoiar projetos em bairros.
O que eu gostaria de dizer sobre estes projetos é a relação de proximidade que nós temos com os nossos artistas e as nossas entidades que levam os projetos. Nós fazemos a avaliação dos projetos, nós vamos ao território, nós fazemos apresentações de todos os projetos no território, com encontros com todos os projetos, em coesão territorial também. O projeto de coesão territorial, tivemos agora recentemente a terceira reunião de projetos, encontro, foi na Sertã, num sítio onde tivemos a trabalhar 2 dias, em que num dia eu estive lá todo o dia a trabalhar e não passou na estrada um carro. No dia seguinte, todos os projetos reuniram-se naquele espaço, com todos os políticos intervenientes, e acho que esta reflexão também é importante fazer, com todos ali. Nós tentámos não maquilhar um bocadinho com todas as dificuldades que encontramos, tecnológicas, mas a realidade é que é nessa reflexão conjunta que poderemos melhorar. E se calhar passava. Bueno, eu creo que en resposta á primeira pregunta que plantexas, o primeiro é que temos que ser conscientes de que somos países que nos encanta conceptualizar como que mira as nubes, pero que non vemos a chuvia, non? Entón, conceptualizamos, legislamos, pero logo incumplimos, non? Entón, o que non sabe a onde ir, calquer camiño lle serve. A necesidade de ter un plan require que alá dende calquer campo da vida do que estamos a falar é de poñer as persoas no centro. E poñer as persoas no centro supón ter un microscopio e un telescopio. Un microscopio que analice día a día, facendo a diagnosis de que está pasando no seu territorio con persoas concretas que habitan ese territorio e tamén unha mirada moito máis ampla de ver que está acontecendo en outros territorios. A mí me gustaría decir que, bueno, hoxe estou sentada aquí con unha doble mirada, ¿no? Por unha parte, representando o Consello da Cultura Galega, que se encarga de informar, de realizar informes, precisamente en este momento, a raíz da nova lei de inclusión da Xunta de Galicia e tamén o novo plan de dereitos culturais, pois plantexamos facer unha diagnosis, está aquí Silvia, que é unha das da familia de ese proceso, un proceso por todo o territorio onde analizábamos como está o cumplimento precisamente da lei en temas de porque a accesibilidade de acceso, a integración e buscar ferramentas para que ese acceso mereza a pena, a inclusión non é todo ou nada, é como a utopía que che sirve, que che axuda a camiñar, digamos que para o que sirve ese plan, logo é a igualdade e logo a sustentabilidade que soster a vida. Decir que falar en xenérico, a realidade europea, en este momento temos que estar moi atentas, non? Porque cada vez que determinadas ideoloxías se impregnan determinados espacios, sempre se deixa fora os mesmos e as mesmas. Co cal, a vulneración dos dereitos de todas as persoas donde se puxo foco durante tanto tempo, pois agora mesmo estamos vendo que pasa ca comunidade migrante. É dicir, que cando o vexas de lonxe, por eso o telescopio, empeza a pensar que está pasando no teu territorio, non? Entón, o Consello fixo esta diagnosis para logo, no mes de outubro, vai haber unha xornada no que estamos analizando que pasa. Eso non quere decir que seña todo nada, pero sí que a mirada e a maneira de mirar é unha mirada porque de cara a contar ca cidadanía de forma real. Temos un problema de comunicación brutal, é dicir, pensamos que escuitamos, pero non escuitamos, pensamos que coñecemos, pero non coñecemos, porque como calquer profesional, eu represento a unha institución pública, neste caso a Rede de Museos, a Rede Museística Provincial. Eu son servidora pública, alá donde vaya, é dicir, no Consello da Cultura Galega, nos museos, e como tal, como funcionaria pública, a miña obriga é de cumplir a lei. E cumprir a lei implica que se unha institución non é accesible, non é unha institución e debe ser denunciada. E iso é ter un plan. Un plan é un plan de denuncia. A accesibilidade non é un agasallo, é un dereito. E claro, aí a complicidade que ten o amplo sentido da cultura. A cultura é unha ferramenta para axudar a conseguir
esos dereitos e a transformar a liberdade. Quero che dar as gracias por este maravilloso festival, por estos lugares de encontro onde temos a oportunidade de falar. A min antes decía, que maravilla estar outra vez con Portugal. Nos, sempre digo, para ter un nos antes ten que ser un eu, non? O de motu propio. Posiblemente a rede de museos fai 26 anos nos plantexamos ser accesibles, inclusivos, igualitarios e sostibles, e con esa mirada diversa de ter unha plantilla a día de hoxe con un montón de persoas cumplindo moi por riba do que marca o número de persoas con discapacidade, funcionarias e funcionarios que son elas, hoxe están aquí dúas delas que nos acompañan dende a rede, pero son elas precisamente, e isto é o que hai que facer, escuitar e facer que as propias persoas con discapacidade, as propias persoas, a propia comunidade emigrante, nós temos que ser, por eso me encantaba cando puxestes o do ponte, non? Ser ponte, esa é a clave. Proxectos que tendan pontes, proxectos que eliminen barreiras, proxectos que fagan a avaliación, antes a cacho tema económico. Para levar a cabo todos estes proxectos fai falta efectivamente medios, pero por riba de todo o que fai falta é persoas. Persoas que queiran promover un cambio institucional, persoas que escuiten a creatividade, porque de aí xurden tamén moitas ideas, neste caso estuvemos vendo este fermosísimo proxecto, hai moitos proxectos, moitas iniciativas, é dicir, e tamén escuitar o terceiro sector, escuitar, nos foi como empezamos, antes, pois empezamos por eso, escuitar as asociacións, facer a diagnosis xunta, avaliar incluso miradas que naquel momento ninguén se plantexaba mirar, por eso decíamos, unha institución que é accesible, máis alá é de ter un equipo que represente a diversidade. E iso creo que é unha das grandes liñas. Decías que acabamos de presentar o Plan de Dereitos Culturais. O verdadeiramente potente do plan é plantexamento de que xa había uns dereitos humanos, pero unha necesidade de poñernos xuntas a pensar por que eses dereitos humanos non se cumplen e por que a cultura pode axudar a que eses dereitos culturais se cumplan. Entón, iso é verdadeiramente importante. As metas que están marcadas, os medios que están postos e o compromiso. E tamén outra cousa, por iso antes nombraba a Silvia de Arcade, porque un dos encontros se fixo en Arcade, a importancia de que é moi doado botar a culpa. Eu como funcionaria podo botar a culpa o que teño por riba en flan sándwich, o político, ou a quero dicir, é moi importante que naveguemos xuntas e xuntos. É dicir, ten que haber un compromiso político de proxectos de continuidade, non hai excusa. Falar de accesibilidade, falar de benestar e todos estes proxectos que se promoven, bueno, decía a Fundación A Caixa, a cantidade de exemplos que están día a día. Non quería mencionar un ou outro. Hai moitísimos proxectos. Entón, fai falta tecer redes. Decía a importancia de Portugal. En Portugal, nós, o modelo de xestión da rede museística naceu en Portugal. No ano 85 aquí nace o MINOM, o Movimento Internacional da Nova Museoloxía, que plantexa que onde os demais ven cousas, nós debemos ver testemunhas humanas. Da man de Portugal, nós cambiamos como institución e iso nos levou a hoxe volver outra vez a sempre da man de Portugal, Brasil, as nosas accións formativas, tanto online como presencial, decir, Lugo ten máis de 113 nacionalidades censadas. Imaginadevos, a parte das censadas, a maravilla que é ter un territorio con tal diversidade e aparte os grandes recoñecementos que a cada Lugo son precisamente gracias á comunidade tamén de persoas con discapacidade que se moveu e o conseguiu gracias a moverse, así que gracias Andrea. A vosotros. Begoña, desde la Diputación de Pontevedra. Hola, que Odia. Sois además un colaborador activo desde el inicio del festival y bueno, siempre estáis mano a mano con nosotros. El año pasado con esa orquesta sinfónica transfronteriza apoyando a los jóvenes, ahora la inclusión. ¿Cuál es vuestro punto de vista en cuanto a estas tres preguntas que os he lanzado antes? Bueno, antes de nada agradecervos a organización do ICFEM, a ti, Andrea, o convite á Deputación de Pontevedra, que finalmente recaeu na miña participación, son técnica no Servizo de Cultura, o que levo ligada a máis de 10 anos, e, bueno, para min veume ben este retrasiño en que comezara o foro, porque me permitiu ver todo ese documental e esa... perdón, e toda esa mesa anterior que houbo,
que non sei eu se estaría mellor encadrada na mesa anterior que nesta, porque, como ben dicías anteriormente, eu veño da cultura tradicional, veño como sugarrido do contacto coa xente maior, cos colectivos musicais e culturais, nos que a xente maior é a que disfruta, a que promove, a que aprende e que tamén nos ensina. Entón, bueno, pois a veces a min tamén me vai a costar un pouco pasarme a esta mesa de políticas públicas. Eu traballo nunha administración pública e, como administración pública, temos a obriga tamén de cumprir cos parámetros, cos criterios de accesibilidade e de inclusión. A accesibilidade cultural significa acadar unha igualdade no encontro e na participación coa cultura para todos e todas, para todas as persoas, independentemente da condición e das características das que partan. E tamén de asimilar de maneira intrínseca e natural, e iso tamén é algo que levamos a cabo no traballo na Deputación de Pontevedra, alo menos dende o funcionariado, non intentar que sexa así, de que sexa de maneira intrínseca a identidade, a igualdade, a diversidade, a participación e tamén algo moi importante que está relacionado coa accesibilidade, que é a alteridade, a capacidade de poñerse no lugar do outro, non? Que eso nos permite ver un pouquiño a veces que estamos ao outro lado do teléfono, ao outro lado da cultura, e temos que axudar como parte técnica a darlle viabilidade, a facer real aqueles proxectos que moitas veces chegan por parte de colectivos culturais do terceiro sector, de entidades profesionais, ou tamén que veñen dende arriba, digamos, como dicía Encarna, non? Nós tamén pois, estamos supeditados a que segundo o goberno, non, as liñas políticas vayan cambiando. Hai programas que nos encantarían que seguisen, non, porque levamos traballando un tempo e que seguisen asentados, pero, lóxicamente, cada goberno pois, quere marcar as súas liñas e sobre todo, o seu xeito de facer política. Non é que se eliminen, pois, neste caso, a facer unha cultura inclusiva ou accesible, senón que se mudan os programas, se modifican e se axeitan. En calquera caso, que fai falla? Ir sempre da man, tanto a institución pública, evidentemente, a administración, o terceiro sector, a entidade profesional, todos da man. E, sobre todo, eses colectivos especializados, porque eles son os que poden dar voz e falar por boca desas persoas que son as que están, evidentemente, vinculadas, relacionadas e que afectadas por as distintas diversidades e as que tamén se benefician destas melloras. Non? A administración pública pode promover políticas culturais e pode tamén asesorar e acompañar mediante subvencións, non? Nós o facemos a través de liñas de subvencións, por exemplo, por as mesmas liñas de subvencións para festivais de audiovisual, para festivais de música e de artes escénicas, tamén apoiando iniciativas especiais ou singulares, como pode ser STICFEM, que é un festival que tamén recibe tamén o seu apoio e axuda por outra vía, non só de cultura, como ben sabedes, e que é moi importante porque debemos canalizar eses recursos económicos, eses recursos persoais que decía Encarna tan necesarios, sin persoas, sin traballadores e traballadoras non se fai cultura e a cultura de momento fan as persoas, de momento, e para as persoas, que é algo moi importante e tamén dos retos ao que nos afrontamos. Así que as políticas culturais europeas e eses plans estratégicos de inclusión que tamén se están marcando dende Europa de maneira global, camiñan de cara á inclusión e a accesibilidade, levan camiñando moito tempo, porque realmente pois eses obxectivos da Axenda 21 da Cultura, da Axenda 2030, xa poñían sobre a mesa a inclusión e a accesibilidade. 10, 15 anos despois, aquí seguimos debatindo e traballando, eso significa que se avanza, pero aínda non se acada. Así que esperemos que, polo menos, o camiño sexa cara adiante. La cultura no es uno de esos objetivos, y al final hubo este arreglo, ¿no?, para que sea un objetivo transversal, porque como decíamos antes, al final la cultura es algo intrínseco a la sociedad, el aire que respiramos, que casi ni nos damos cuenta de lo impregnado que está en la sociedad, y aunque no tengamos un numerito, el número 18 de cultura, pero por lo menos somos transversales a todos ellos, que creo que eso pues lo globaliza todavía más. El segundo bloque yo lo habéis respondido, porque me gustaría hablar sobre la participación, sobre la cogobernanza cultural. Y yo creo que las cuatro ya hemos dejado claro que estamos de acuerdo en que la cultura y la inclusión, la accesibilidad se empieza desde abajo, desde la comunidad, desde la persona, desde lo individual, desde la ciudadanía. Y además, en cuanto a que debe de ser participativo, por lo que he podido entender desde la administración pública, pues no sé hasta cuánto se puede alcanzar ese objetivo, pero por lo menos está claro que se debe de cumplir, que hay que escuchar
antes de poner en práctica. Nosotros, ¿por qué estamos haciendo este foro? El culpable, tengo que decir, está allí, que es Paco. Paco Borro, que luego lo escucharéis, que es fundador de la agrupación inclusiva del Teatro Real, Mano a Mano, con el que también he trazado este proyecto, y me decía, Andrea, el primer paso es escuchar. No puedes crear un proyecto que hable de inclusión sin saber qué es lo que demanda el tejido desde la administración pública, el tejido social, el tercer sector. Bueno, escuchar a todos. No sé si hemos llegado a todos, pero hemos intentar llegar a la más amplia categoría de la sociedad. Así que Francisco, con Paco, hemos recogido el cable y por eso dar el pistoletazo de salida con este foro para escucharos y luego poner en práctica. Creo que cumplimos entonces un poco esta idea de la cogobernanza y la participación. El tercer bloque, me gustaría saber, ya que estamos en este puente, en un área transfronteriza, ¿cómo puede la cooperación transfronteriza internacional reforzar los valores de inclusión y de la diversidad cultural? No sé si conocéis entre vosotras qué se está practicando en España, qué se está practicando en Portugal, pero deberíamos tener una línea común que es Europa. Entonces, me gustaría preguntaros qué diferencias y similitudes existen entre los contextos de España y Portugal, si hay un nuevo paradigma europeo en marcha. Y luego una tercera reflexión. A mí personalmente es algo que siempre me ha preocupado. De hecho, mi tesis de mi máster en Music Business Management fue sobre esto, sobre el tema del concepto glocal. ¿Cómo podemos estos conceptos estandarizados y globales llevarlos a nuestro territorio en vez de coger y ponerlos a calzador? ¿Cómo nos adaptamos a la sociedad? Entonces, ¿tiene más sentido apostar por procesos globales que combinen lo local y lo global en lugar de enfoques exclusivamente globales? Bueno, pues sobre todo me gustaría entender esta dimensión internacional transfronteriza. ¿Cómo lo veis vosotras? Amélia. Eu acho que cada território tem a sua própria especificidade, as suas tradições, os seus hábitos, mas dentro de Portugal também existe o Norte e o Sul e tem as suas próprias características. E entre Portugal e Espanha, provavelmente também, e é natural que assim seja, que existam diferenças. Agora, há um denominador comum, que é esta preocupação por uma política cultural inclusiva. E essa preocupação acho que é transversal a Portugal e mesmo à Europa. Existem políticas e nós na DG Artes desenvolvemos alguns projetos fora. Nós trabalhamos redes como o Ibercenas, que já tínhamos conversado, o Ibermúsicas, as orquestras, são projetos que nós também acolhemos. E eu acho que em cada projeto, cada um transporta um pouco de si. E eu acho que essa é a riqueza e o respeito pelo outro e pela... mais que a diversidade é a diferença de que está em cada um de nós. E essa diferença é preciso criar pontes, como a ponte que temos aqui, e conciliar. Em relação... acho que é importante desenvolver, como a Andrea disse, o local, mas nunca esquecer o todo. Eu acho que é importante valorizar o espaço, valorizar as pessoas, o que acontece nos sítios, mas ter uma dimensão global e estar aberto a outros horizontes também. Valorizar cada espaço, desde o espaço onde estamos agora, mas o território que está do outro lado e que está do outro lado do mar. Acho que é importante essa ligação com todos. Bueno, eu penso que é algo que nos une e que nos leva unindo culturalmente dende sempre, non? Fai que traballemos na mesma liña social. Antes o que comentabas do local e do global, precisamente falaba do microscopio e do telescopio, non? Ese microscopio que non se perde nada, absolutamente nada, do que está acontecendo no seu territorio, pero ten unha mirada suficientemente ampla para ser capaz de traballar en rede, para ser capaz de traballar
Nosotros vimos do ámbito público as dúas, entón antes o que comentaba ela, como profesionais, a ética é un valor individual, a técnica témola que ir adquirindo, constantemente aparecerán novos escenarios, por eso a importancia de ver e de catarnos, por exemplo, que cando falamos ou cando pensamos que estamos invitando a nosa comunidade a participar, realmente como ese profesional que ten ética, técnica, empatía é unha palabra secuestrada polo sistema, por eso falamos da alteridade. A alteridade, igual que a altermuseoloxía, tamén é unha ferramenta que Portugal nos dá aos museos do Estado español para traballar a outredade, e nos damos conta de que o que comentaba Paco, a necesidade da escuita e a necesidade da traducción, a necesidade da comunicación. Moitas veces pensamos que estamos escuitando algo e non estamos escuitando o que creemos escuitar. Co cal é moi importante volver a diagnosticar constantemente, decir que están escuitando, non? Agora de redactar políticas públicas. É dicir, primeiro, somos aeroporto de moitas miradas, non? E esas miradas veñen dende dentro e dende fora. E digo que Portugal e España, en este caso, e Portugal e Galicia, vamos alineadas e alineados. Por qué? Porque tamén estamos moi vinculadas ao sur global, donde se fan as cousas de outro xeito, afortunadamente. Todavía se fan os modelos de participación real, o modelo de traballar. A comunidade non é un feito abstracto, a comunidade é diversidade, e a diversidade é unha palabra moi rica, e o comentaba antes o compañeiro que participou na mesa anterior. Pero para iso tamén temos que aprender a traballar con outra mirada, a mirada da interseccionalidade. Non é o mesmo ser unha persoa con discapacidade no rural que na cidade, non é o mesmo ser muller con discapacidade que home, non é o mesmo ser muller nena ou muller ou unha persoa maior, non é o mesmo, é dicir, eso, traballar a interseccionalidade non é o mesmo ser muller lesbiana no rural que na cidade. Todos estes aspectos teñense que ter en conta e é as persoas e os profesionais que traballamos con esa mirada do microscopio, do local ao internacional, somos capaces de adiantarnos, porque a intuición, aínda que as galegas e as portuguesas señamos un pouco bruxas ou meigas, non é bruxería, é coñecemento acumulado. E co cal, os profesionais que nos dedicamos á cultura, hai unha mirada suficientemente amplia que temos que ser capaces de prever e adiantarnos, sobre todo porque na administración non solamente é o poñer as persoas no centro, sino que os cartos que xestionamos son os que saen da colectividade, non? Sí, totalmente de acordo. Prevemos, adiantámonos, advertimos e aínda así a veces metemos a pata, non? Porque é inevitable. Eu creo que si hai algo que pode diferenciar un chisquiño a cultura en Galicia con respecto a doutros territorios, igual non tanto con Portugal ou con puntos, con rexións próximas, que é esa gran dependencia que ten a cultura xerada, sobre todo polas asociacións e polos colectivos culturais da administración pública. Moitas iniciativas culturais, moitos proxectos culturais que son maravillosos, porque nunca nos cansaremos de agradecer en Galicia o traballo magnífico que fai o asociacionismo, esas escolas de base, esa cultura de base que crea e forma dende os máis cativos, de que achega a cultura dende os máis cativos hasta a terceira xeración, nunca será suficiente o agradecemento e o recoñecemento, pois dicíamos que dependen moitísimo da axuda económica, por pequena que sexa, da administración pública para levarse a cabo. O mellor non acontece tanto con este festival que xa medrou e se convertiu nun enclave cultural de referencia, pero si hai moitos festivais ou outros eventos culturais pequenos que o precisan. E iso é algo que o diferencia. E logo tamén, a hora de traballar na cultura e traballar tamén dende o punto de vista público, hai que pensar que é moi importante, como dicían as dúas miñas compañeiras, que hai que traballar dende o local, porque a cultura próxima, a veciñanza, é coa que traballamos, é a que recibe a cultura que facemos, a fin e ao cabo, pero coa mirada posta no máis alá. Non nos podemos quedar solamente en isto, porque entón non aprendemos, non avanzamos. E aí tamén me gustaría facer un recoñecemento en esa, tamén ligando un pouco con esa mirada microscópica que fai referencia, encarna de que hai que estar vixiantes continuamente, aos técnicos e técnicas culturais de todos os concellos, da nivel local, pero dos máis pequenos, porque a veces están sós e soas ante o perigo. Multifacéticos, multifuncionais, con a tempo omnipresentes en todos os lados, e que
eu podo falar en primeira persoa delo porque estamos en contacto con eles todos os días e nos achegan as dúbidas, as axudas, aprendemos, camiñamos con eles e con elas. Entón, elas e eles fan máis accesible a cultura para a súa veciñanza. Abren as portas pois aos colectivos artísticos e se indican onde están as conexións de luz e de son, algo tan sinxero como eso. Reciben ao público, lles explican e lles contan o que vai acontecer no escenario. Acompañan aquelas persoas que saben e que coñecen que necesitan determinada axuda para colocarse nun espacio ou nunha cadeira mellor. Esa xente, eses técnicos, eses traballadores de cultura fan máis accesible a cultura, desde unha perspectiva local, e aí xa sei que é máis pequeniño, pero tamén merecen o seu recoñecemento. Entón, eu como traballadora da administración pública, pois tamén quero aproveitar este foro que se cadra non me mandan a outro, pois xa queda dito, non? De que, evidentemente, pois para min é un gusto e un privilexio e tamén poder falar na súa boca e darlle o seu recoñecemento merecido. Te invitaremos nosotros todas las veces. Tranquila, vas a tener tu sillón siempre, Begoña. Para terminar, que nos quedan unos minutitos, una reflexión. Esta es también una reflexión también que me hago yo de manera personal y que tengo muchas ganas de saber qué opináis. Porque en este proceso de querer hacer la cultura accesible, democratizarla, abrirla, todo este proceso quizás puede provocar que la cultura la lleguemos a trivializar, a hacerla demasiado fácil, a perder la cultura del esfuerzo. Yo soy pianista de clásico, donde he estudiado Beethoven, a Chopin, por poneros un ejemplo porque es lo mío cercano, pero lo podríamos llevar a la lectura, al cine. Al querer hacer todo demasiado accesible y querer entenderlo rápida, podemos caer en quitar el peso del pensamiento crítico, de querer entender cosas un poco más difíciles que llevan más tiempo comprenderlas, ¿no? Y esta reflexión yo llegué a ella pues con una lectura que os recomiendo también este libro, que es La civilización del espectáculo de Mario Vargas Llosa, y él precisamente dedica unas páginas, de hecho decía, advierte que si la cultura se convierte solo en entretenimiento puede llegar a perder la profundidad. Pone el ejemplo del turista que visita, por ejemplo, la Acrópolis, se hace una foto y ya piensa que conoce todo Grecia. Porque estamos en una sociedad de la inmediatez. Entonces yo os quería preguntar sobre ello, si realmente hay una manera, o quizás aún tenemos que pensar y reflexionar más sobre ello, de hacer cultura accesible sin que pierda la esencia y el peso y la profundidad que tiene. ¿Qué opináis sobre ello? Una respuesta cortita, porque ya estamos terminando nuestro tiempo de mesa, pero bueno, una pequeñita reflexión sobre ello. Eu acredito que é possível fazer o trabalho de mediação. Eu trabalhei em mediação há muito tempo. É possível fazer com profundidade e com rigor. E isso passa muito pela mediação. Eu acredito que o trabalho com a comunidade é transformador e eu transporto em mim alguns projetos que reconheço que eles mudaram-me a mim e mudaram as pessoas que estiveram envolvidas. Eu trabalhei em territórios como o Alentejo, onde uma das povoações é o que tinha maior índice de suicídio. E vou-lhe dar um exemplo que acho que as coisas práticas ajudam-nos a ter um olhar. Havia aquilo tem 200 e tal pessoas e internamente, na altura, uma política pública, a decisão era criar quiosques pelo concelho, é um dos maiores concelhos com menos população. Então criou-se um investimento de um quiosque que fazia todos os serviços da Câmara. E esse quiosque era um quiosque que politicamente não era muito aceitável, porque o seu custo, pela tecnologia que ele tinha, era um custo elevado. A realidade é que se conseguiu levar essa política para a frente e conseguiu-se colocar lá um quiosque. E naquela localidade o quiosque não fazia bem aquela função para que tinha sido feita inicialmente, que era as pessoas poderem pagar a água, para tratarem de todos os serviços municipais. Mas o que é que acontecia?
isto estou a falar de interior de Portugal. O que acontecia é que à quinta-feira, quando a funcionária abria aquele quiosque, haviam senhores para ir tomar café, que todas as semanas estavam lá para ir tomar café com a colega. Outras senhoras iam lá para pedir receitas de bacalhau. Outros iam levar flores. E esta relação, quando falamos em trabalho comunitário, em fazer políticas, temos que conhecer bem o território e precisamos de tempo para maturar. Estes processos precisam de muito tempo para se conseguirem desenvolver. E é um trabalho de continuidade e é nesse sentido também que nós na DG Artes apoiamos estes projetos de baixa densidade e o que eu acho é que é possível fazer com políticas públicas de inclusão de continuidade. Bueno, eu penso que iso é unha cuestión de educación, vale? É unha cuestión de educación esa mirada, porque dende pequenos e dende pequenas, si nos educan con esa mirada amplia do que significa cultura. Eu tive o privilexio, a mí me ensinaron a ler tocando piano cando tiña 4 anos. E me fixeron tremendamente crítica, tremendamente, precisamente por ter esa mirada, fixen que todos os días da miña vida quería e necesitaba traballar para a accesibilidade cultural de esas persoas, moitas delas que non tiñan o dereito a acceso á educación xa dende pequechas e pequechos. É dicir, confundir o rigor cultural de un proxecto artístico coa accesibilidade é un erro moi grave. É dicir, os proxectos culturais, a cultura, ten unha mirada moi amplia. A diferencia entre cultura e ocurrencia é precisamente eso. Un verdadeiro proxecto cultural, calquer persoa, porque o fagas accesible, non vai en detrimento do proxecto. É moi importante isto, non? Quero dicir, o feito é o cambio da chip, o cambio da mirada. Tú imagínate, nosotros temos un nivel de envellecemento do 272,8%, é dicir, que temos un nivel de sabiduría na provincia de Lugo brutal. Si eu, cando xestiono, fixera eso, estaría limitando o dereito de acceso á cultura, xa que entendería que solamente a alta cultura é a pola que temos que traballar. E o que temos que traballar e invertir, e aí lanzo as institucións bancarias, é precisamente nese modelo educativo que promove dentro da comunidade, tal como comentaba ela, esa cultura para que calquer persoa poda disfrutar, discernir, participar e co-crear. O resto é cultura de élite e hai que tamén ir á raíz do que significa élite. Falando un pouco desta superficialidade, non dese perigo non que ten a cultura, hai unha cita dun historiador grego que eu traía a colación, que la cultura es un adorno en la prosperidad e un refugio en la adversidad. E é certo, non? A pandemia tamén nos ensinou eso, de que a cultura é unha ferramenta maravillosa para evadirnos, para aprender, para evolucionar, para avanzar e tamén para acadar obxectivos, como pode ser a inclusión e a accesibilidade. Evidentemente, a cultura é un medio, é transversal. E eses parámetros como a inclusión e a accesibilidade deben estar asimilados dunha maneira natural e intrínseca. E só desa maneira se poden facer cultura en todas as fases, desde a fase de inicio, desde a planificación pública, privada, me dá igual, pero desde o inicio, tendo en contra eses parámetros, tendo en conta eses obxectivos. E xuntos así camiñaremos, evidentemente, para conseguir os obxectivos de cohesión e de saúde, que ao fin e ao cabo a cultura tamén é saúde. E tamén que non quería marcharme sen facer tamén referencia a un pequeno foro, a un encontro, unhas xornadas que tivemos con Escena Galega, o colectivo de empresas de artes escénicas de Galicia, o pasado mes de xuño na Deputación de Pontevedra, e que xusto versaron sobre o tema da accesibilidade e a inclusión nas artes escénicas. Se titulaba algo así, xa non lembro ben, como dende o primeiro clic ata a butaca. E eles, ca xente profesional do sector e tamén pois xente que veu en representación de colectivos especialmente da ONCE, nos decían que se está avanzando moito, que sí, que estamos asimilando que é necesaria, é unha obriga, e que xa non é que sea necesaria, é que é a nosa obriga, facer que toda a cultura se faga accesible e inclusiva para todos e todas,
independentemente de onde vivan. E se algo é esta rexión e a provincia de Pontevedra tamén en cuestión, igual que a de Lugo, igual que a de Ourense e tamén a Coruña, inda que sexa menor medida, é fundamentalmente rural e de pequenos concellos pequenos e cheos de poboación, cada vez que vai a menos, pero aínda teñen poboación, que non se nos pode olvidar, envellecida, sí, pero poboación que tamén ten dereito a acceder á cultura. E como decía, en este foro, en este encontro, os profesionais, as propias persoas que están en representación destas colectivos de diversidade, nos dicían que, aínda que se está camiñando, a inclusión plena é moi complicada. Non vamos a dicir que é imposible, porque vamos a camiñar para conseguir avanzar, pero que é moi complicada. Pero que desde administracións públicas, desde os colectivos, desde as entidades privadas, facían Carla antes mención aos bancos, claro, con esa dependencia excesiva que temos das administracións públicas, iso quere dicir que as entidades privadas pois agora non están participando, por decirlo de algún xeito, da cultura ou promovendo cultura como mellor en outras épocas. Tamén por as circunstancias sociais, vamos a tamén romper unha lanza. Pero bueno, que tamén vos precisamos, tamén precisamos deles para facer cultura entre todos, pero que se pode, por suposto. Pódese facer cultura accesible e participar da cultura accesible, que é a verdadeira democratización da cultura. Pues así cerramos esta mesa. Muchísimas gracias a las tres. Y más que deber, yo creo que lo tendremos que hacer porque lo sentimos y porque sentimos que tenemos que hacerlo y no porque nos mandan a hacerlo, ¿no? Eso yo creo que será el clic y os damos las gracias a las tres por todas vuestras opiniones y vuestra experiencia. Muchas gracias.